Arde unha vivenda ocupada no centro de Vilagarcía. O lume arrasou a cuberta, pero non se estendeu aos edificios contiguos. Os bombeiros xa tiveran que extinguir outro lume no mesmo inmoble hai cousa dun ano. Os veciños din que a casa é un foco de conflitos. O problema que é as drogas, non? É un foco de infección que temos aquí, eles o saben, o xulgado sabe, a policía o sabe, e nadie fai nada. Estamos cansados, os veciños, os ruranes, non podemos máis con este tema porque é seguido. Un sobresalto, berros polas noites, todo ciscao aí, un desastre. Boas tardes, xoves 12 de marzo, benvidos ao Galicia Noticias. Un mozo tivo que ser trasladado esta mañá ao hospital tras ser acoitelado na Coruña. Supostamente foi agredido cunha arma branca na zona da Cubela. Ata o lugar desprazáronse axentes das policías local e nacional. O presunto agresor xa foi detido. Continúa a vaga de roubos exprés en locais de hostalería de Ferrol. Nin unha semana tardaron os ladróns en asaltar de novo a mesma cafetería situada na Praza de España. O modus operandi é sempre o mesmo. Entran, saquean a máquina come cartos e foxen a toda a presa do lugar. Conocían muy bien realmente el recorrido, saben que a los pocos metros de la ventana, que buscan la ventana que está más cerca de la máquina, y a los pocos metros tienen la máquina, la orientan de tal manera para darle los golpes, digamos que para abrirla cuanto antes, y bueno, estamos hablando de 90 segundos, un golpe rápido. Ten 70 anos, pero isto non lle impide limpar as ventás colgada da fachada. Xa se converteu en algo así como a muller araña de Moaña. Ela non ve ningún perigo en contra do que pensan os veciños e a propia policía di que só fai o que fixo sempre. Sempre as limpei e nunca tuve problema. Toca madera, a puñerlle doble ventana é máis estreito, pero ainda ten un trozo ben ancho. Pasa que, ora estas alturas, eu xa non podo facer esas aventuras. Sai por fora do alféizar, por fora, e limpas de pé, por fora, collida a esquina da ventá e dándolle así. Unha auténtica guerra biolóxica puxeron en marcha no Pazo de Oca na Estrada para salvar os seus xardíns. Os 10 kilómetros de buxo que hai neles estaban morrendo por culpa dun fungo. É o peor inimigo desta planta e xa provocou a desaparición de centos de xardíns en todo o mundo. Pero neste pazo, coñecido como o Versalles galego, botaron man dunha eficaz combinación de tratamentos e hoxe os buxos xa están a recuperar o seu característico verdor. E hai gran cantidad de precipitacións, ves que a defoliación comeza en outubro e se estende prácticamente hasta a primavera. Chegados a primavera, pois te podes imaginar como se atopan. Paredes sin folla, a folla completamente denegrida, chega a oler incluso a podedume e a situación, a verdade, é que chegou a ser tráxica. Esta noite pasada houbo unha liorta violenta en Vigo entre afeccionados do Celta e do equipo francés do Olympique de Lyon, que xogan hoxe un partido de competición europea en Balaídos. As imaxes que circulan polas redes dan fe da violencia dos enfrontamentos, que deixaron varios feridos e danos nun local de hostalería. As primeiras investigacións apuntan a que a lea comezou no interior do local, onde estaban os seareiros galos e o que accederon os do Celta. Logo seguiron pelexando na rúa. Os feridos non revisten gravidade. Dentro duns minutos no Telexornal Mediodía terán máis información sobre estes altercados en Vigo. Na Coruña, esta mañá tamén houbo outra lea violenta, neste caso entre dous homes e cunha arma branca de por medio. Foi preto ademais dun centro comercial con moito movemento. Reyes, contanos que pasou exactamente aí. Sí, aconteceu nesta zona da Cubela moi próxima á estación de autobuses. Contra as 10:30 da mañá, dous homes estaban pelexando no interior do seu domicilio e nun momento dado un deles acoitelou o outro na man. O ferido baixou á rúa e foi deixando un regueiro de sangue ata chegar aquí. O lugar desprazáronse axentes da Policía Local e tamén da Nacional, que foron os que prenderon o presunto agresor, que arestora permanece detido na comisaría de Lonzas. A máis, hai aberta unha investigación para poder esclarecer que foi o que pasou. Foi detido en Portugal un fuxitivo do cárcere de Monterroso. O preso non volvera ao centro penitenciario tras un permiso e trasladárase ao Porto tratando de fuxir das autoridades españolas. Por iso, a colaboración entre a policía do noso país e a portuguesa foi chave para localizalo e prendelo de novo. Sobre este home pesan ata 3 ordes de busca relacionadas con delitos de tráfico de drogas.
Tras ser arrestado, foi devolto ao cárcere lugués de Monterroso. Investigan o propietario dos cans que deixaron ferido un veciño de Cangas. Son de raza Akita americano, como os que ven en pantalla. O afectado, un home de 77 anos, tivo que recibir 50 puntos de sutura polas feridas. Unhas lesións provocadas polas dentadas dos animais e das que 2 semanas despois dos feitos aínda se recupera na casa. Agora, a Garda Civil confirmou que investigan o dono dos cans por lesións e por infringir a lei de benestar animal por non tomar as medidas necesarias para evitar que os cans causen danos á seguridade pública. Os condutores que habitualmente circulan cara a Santiago dende o Milladoiro atopáronse esta mañá coa vía cortada de xeito puntual. O motivo é a colocación dunha pasarela peonil nese treito da estrada. Por ela, pasan a diario milleiros de vehículos. Vemos todos os detalles axiña no Galicia Noticias. Este coche perdeu o control esta mañá e foise espetar contra unha marquesiña no centro da cidade de Lugo. Afortunadamente, ninguén resultou ferido de gravidade. Foi a primeira hora de hoxe na transitada avenida de Ramón Ferreiro. Ao parecer, a persoa que conducía o coche sufriu un esvaecemento e o vehículo quedou sen control, levou por diante un sinal e bateu contra a marquesiña. Xa recibiu a alta médica un dos rapaces que quedou ferido no accidente grave de tráfico do xoves pasado no Paseo do Rato en Lugo. Con todo, continúa ingresado na UCI en estado moi grave outro dos mozos que resultou ferido neste sinistro en que perdeu a vida o condutor do vehículo de só 23 anos. Lembremos que o accidente tivo lugar na madrugada do xoves cando, por motivos que aínda non foron comunicados oficialmente, o coche saíu da vía e se espetou contra unha árbore. No vehículo viaxaban 4 ocupantes, dos que só un saíu ileso. A colocación dunha pasarela peonil sobre o acceso a Santiago dende o Milladoiro obrigou esta mañá a cortar unha vía pola que pasan a diario milleiros de vehículos. Nuria, os traballos foron indo bastante rápido, xa remataron? Pois os traballos de izado e colocación desa pasarela, desa plataforma xa remataron. Raúl, en efecto, foron máis rápido do previsto e podemos velo agora mesmo en directo. Esa plataforma está xa colocada, queda agora mesmo asegurala e ademais retirar da calzada a maquinaria pesada coa que se instalou esa plataforma, retirar esa maquinaria, eses guindastres e abrir por fin ao tráfico esta estrada, esta conexión que une a autovía de Brión co periférico de Santiago de Compostela. Como dicimos, estaba previsto que os traballos foran máis a modo, que ese corte se prolongara durante 11 horas, dende as 9 da mañá ata as 8 do serán, pero o certo é que a primeira hora da tarde, se os traballos continúan a este ritmo, xa se volverá a restablecer o tráfico, a circulación nos 3 puntos en que foi cortada. E a pesar de que é unha arteria moi importante de acceso á cidade, o certo é que dende primeira hora da mañá si que houbo máis tráfico, máis volume de circulación de vehículos, pero en ningún momento houbo atascos nin retencións importantes. Esta pasarela es de madera. Lo que pasa es que bueno, pues es una madera que bueno, nosotros hemos hecho una primera instrucción para garantizar el mantenimiento de las pasarelas, que creo que es la primera comunidad autónoma que ha redactado una instrucción específica sobre pasarelas de madera. Y bueno, pues según las especificaciones técnicas, la pintura, la acero inoxidable, todo bueno, pues da esta configuración que bueno, que evidentemente tiene que estar pintada para garantizar más el mantenimiento. La pasarela ya viene totalmente montada y mediante 2 grúas lo que vamos es a izarla y a dejarla colocada. Bueno, pues es una pasarela de 32 metros y bueno, 22 toneladas de peso, que para 2 grúas tampoco es excesivo, y bueno, pues hoy va a quedar totalmente colocada. Un mes despois do derrubamento dun treito da muralla de Lugo, as obras de restauración están a piques de rematar. A intervención permitiu descubrir unhas escaleiras de época romana e dun muro posterior. O paramento interior da muralla de Lugo derrubárase o pasado 7 de febreiro á altura do Paseo dos Coingos. Días despois, comezaron os traballos de restauración do treito afectado, que permitiron varias descubertas no monumento. Por unha parte, unhas escaleiras de época romana que xa estaban documentadas,
ademais dun muro moito máis recente. Recogiendo la documentación que teníamos y analizando, sabíamos que por aquí había tres tipos de actuaciones, para ser exactos. Un tema de un cerrado de una finca, que teníamos documentada en un acta municipal, unas actuaciones documentadas por las ingenierías del ejército sobre actuaciones en el ámbito de las guerras de independencia, estamos hablando de 1806, 1809, y unas actuaciones de refuerzos durante las guerras carlistas, estamos hablando de los años 30, ¿de acuerdo? Entonces, cuando apareció el muro nos dimos cuenta que habíamos encontrado físicamente dónde estaban esas actuaciones. Prevese que en cuestión de días estean rematadas as obras de reparación do tramo derrubado. Na actuación, os técnicos optaron por selar as escaleiras que quedaran ao descuberto. Sabíamos que por la geometría esa escalera no debería a priori, salvo sorpresas, a priori no debería ser mantenida a vista, salvo que fuera excepcional, porque por motivos de circulación íbamos a cerrar el tráfico y no tenía mucho sentido que una escalera más que fuera ordinaria tuviera esa afección sobre la muralla. As escaleiras, eu creo que moitos lucenses nin sequera sabían de que había ditas escaleiras, entonces, bueno, non vexo maior problema. Para min foron bastante rápidos, non sei como quedará, pero de momento vai cousa bastante ben. O custo da intervención ascendeu a preto de 200.000 euros sufragados pola Consellería de Cultura nunha partida orzamentaria con carácter de urxencia. Imos agora cunha nova de última hora, un morto en Valdoviño o que lle caeu en riba unha árbore que estaba cortando. Segundo o 112, o suceso produciuse no lugar do Cameleiro hai algo máis dunha hora. Os servizos de emerxencias tardaron en chegar pola dificultade de acceder ao punto do accidente e só puideron certificar o seu falecemento. As miñas clientas, case sempre que vai limpar os cristais, póñense de espaldas porque dalles grima e teñen medo a que calquer momento caia. Non só polo dano que poda facerse a ela mesma, sino porque pode caerse en riba dunha persoa, pode caerse en riba dun coche. Entón, é un tema perigoso. Continúa na sede da Audiencia Provincial en Vigo o xuízo contra os 5 acusados de transportar case 3 toneladas de cocaína a bordo do buque Simione. Hoxe prestaron declaración varios dos detidos no marco da operación, pero que non foran axuizados. Fiscalía e Defensa tratan de aclarar os vínculos que a organización tiña en terra para a distribución da droga. A operación Sugar Brown, que permitiu á Garda Civil incautarse en decembro do ano 2022 de 3 toneladas de cocaína a bordo do pesqueiro con bandeira de Angola, saldouse inicialmente coa detención de 16 persoas, pero só 5 acabaron no banco dos acusados. Algúns dos 11 que quedaron en liberdade foron chamados a declarar como testemunhas no xuízo. A maioría son persoas da zona do Salnés que presentaban algún vínculo con algún dos encausados. Fiscalía e Defensa tratan cada un cos seus argumentos de esclarecer a súa implicación na suposta rede que a organización tiña en terra para a posterior distribución da droga. Algunhas das testemunhas confesaron que non coñecían o líder da trama e o capitán do barco ata que coincidiron nos calabozos, cando foron detidos. A causa entra na recta final, logo de que xa prestaron declaración 4 dos detidos. O suposto líder da organización pediu declarar ao final da vista oral, unha estrategia que lle vai permitir preparar a súa defensa logo de evidenciarse na sala as probas na súa contra. A Garda Civil considérao como organizador do flete do barco e tamén da recepción da droga en alta mar e o seu traslado á costa galega. Pero os axentes abortaron o tráfico cando apreixaron o Simione preto de Cabo Verde. Os acusados enfróntanse a unha pena que suma 56 anos de cadea e 2.500 millóns de euros de multa. En Ferrol continúa a vaga de roubos en establecementos de hostalería. En menos dunha semana os ladróns asaltaron en 2 ocasións a mesma cafetería situada na mesma Praza de España. E da mesma maneira rompen unha ventá, entran e levan a recadación da máquina come cartos. En apenas minuto e medio acaban a operación e foxen do lugar. Nin unha semana tardaron os ladróns en asaltar de novo esta cafetería situada na Praza de España, en Ferrol. Na madrugada do pasado venres, reventaban unha ventá para acceder ao interior e levar a recadación da máquina come cartos. E esta semana volveron a actuar do mesmo xeito. As dos maneiras prácticamente foron idénticas a las 4:30 da mañana
y bueno, vienen dos premios en la primera ocasión, entró uno, que fue el que golpeó la ventana, y bueno, tan pronto entró, fue directamente, conocían muy bien realmente el recorrido, saben que a los pocos metros de la ventana, que buscan la ventana que está más cerca de la máquina, y a los pocos metros tienen la máquina, la orientan de tal manera para darle los golpes, digamos que para abrirla cuanto antes. Sospeitan que antes de actuar os cacos visitan o establecemento para facer o seu plan de actuación. O seu modus operandi é o mesmo, entran, saquean a máquina come cartos e foxen a toda presa do lugar. Estamos hablando de robos de 90 segundos, con 3 golpes con una maza en el cristal, con la misma violencia se aplican con la máquina sobre la máquina tragaperras. Tiene muy claro dónde está el dinero, tiene muy claro dónde tienen que golpear la máquina para abrirla cuanto antes mejor. Preto desta cafetería está ademais a comisaría de policía que traballa activamente na vaga de roubos que se están a producir nos últimos meses en locais de hostalería, pero nin siquiera esta circunstancia os afasta da actividade delituosa. Ahora mismo nos está enfadando porque bueno, estamos hablando de una comisaría a 100 metros y dos atracos, digamos, que de este estilo en 5 días. Así que entre o sector medra esa sensación de indefensión e impotencia ante esta vaga de asaltos express. Estamos indefensos y la impunidad con la que nos están atracando, pues ahora mismo yo creo que es exagerado, y yo creo que hay que dar un toque al orden realmente a los que nos están cuidando y están vigilando, que realmente ahora mismo nos estamos encontrando solos. Os donos dos estabelecementos afectados están a reforzar os accesos aos seus locais, pero tamén demandan máis vigilancia policial para rematar con estes roubos en que os asaltantes teñen como obxectivo as máquinas come cartos. Imos coñecer xa esa Spider-Woman, muller araña de Moaña, unha muller que aos seus 70 anos limpa as ventas colgada da fachada. Ela non ve perigo ningún, pero os veciños e a propia policía non pensan o mesmo. Xulguen vostedes mesmos. 70 anos, áxil como unha lebre e a casa como unha patena, por dentro e por fora. Sí, non hai máis que mirarme. Con esa axilidade da que presume, colgase das ventas sen ningún tipo de suxeición, como Spiderman, pero en muller. Agárrase á experiencia. Sempre as limpei e nunca tuve problema. Toca madera. Hai por fora do alféizar, por fora, e limpas de pé, por fora, collida á esquina da venta e dándolle así. Con zapatillas, chanclas, da igual, a ela dalle igual, o que lle interesa é ter todo limpo. O medo que non ten ela pasa nos veciños. Ponse encima dos bordillos, é un peligro para que caiga abaixo, e máis nós estamos aquí tomando café, e nos poñemos super nerviosos a mirala, ela toda tranquila aí, abre as ventanas, sale para fora, limpia por fora, mesmo un escándalo. As miñas clientas, case sempre que vai limpar os cristais, póñense de espaldas porque dalles grima e teñen medo a que calquer momento caia. Non só polo dano que poda facerse a ela mesma, senón porque pode caerse enriba dunha persoa, pode caerse enriba dun coche. Por ese risco para ela mesma, pero tamén para os demais, a Policía Local ten advertida. Chamaronlle a atención 2 veces e pode haber sanción de entre 100 e 600 euros se se colga unha terceira. Ampáranse na Lei de Protección de Seguridade Cidadá. O máis parecido que recolle é a prohibición de escalar fachadas cando haxa risco para as persoas. Para ela, hai ancho dabondo. A poñerlle doble ventana é máis estreito, pero ainda ten un trozo ben ancho. Pasa que, ora, estas alturas eu xa non podo facer esas aventuras. Se está a chover non sale, pero se non chove, está aí a limpiar seguido. Aventuras non, pero canto faga falta para ter a casa impecable, como ela mesma recoñece, é como se sente a gusto. En Vilagarcía, un incendio urbano deixou danos materiais importantes nunha vivenda ocupada. Se ben o incidente non deixou feridos, os veciños da zona levan tempo advertindo da situación do inmoble. Nuño. Si, Raúl, o incendio produciuse no número 4 desta rúa, a rúa Os Duráns de Vilagarcía, ben cerca do concello da localidade. Produciuse, como comentamos, nunha vivenda de 2 andares, na segunda altura foi onde se iniciaron as lapas contra as 9:30 da mañá e se tenderon ata o tellado, que non cedeu a nivel estructural, pero si caeu a cuberta. O interior da vivenda tamén quedou bastante afectado e completamente inhabitable segundo os servizos de emerxencia. Tras a súa intervención, os veciños lembran que non é a primeira vez que se produce un lume nesta vivenda que presuntamente levaba ocupada xa varios anos. Despois da intervención, coidan que non se producen máis incidencias e que a vivenda quede tapiada. Completamente inhabitable e coa cuberta do tellado colapsada. Así quedou o número 4 da rúa Os Duráns de Vilagarcía tras o incendio acontecido esta mañá.
O lume iniciouse contra as 9:30 no segundo andar do edificio e por causas aínda descoñecidas. As lapas estendéronse rapidamente ao tratarse dunha estrutura de madeira. É todo madeira, sí, tanto a placa do teito da vivenda como o que é a estrutura do tellado é todo madeira, polo tanto a propagación aí é moi rápida. Entonces sí que por eso estragou prácticamente todo o que é a estrutura da cuberta e o teito da vivenda. As causas non se saben, a vivenda é certo que non tiña suministro eléctrico, polo cal se descarta como causa unha posible cortocircuito ou sobretensión. Paralelamente ás tarefas de control e extinción do lume, os bombeiros e efectivos de protección civil non tiveron que realizar ningún rescate, pois a súa chegada á vivenda xa estaba completamente baleira. As tareas de extinción consistiron básicamente en confinalo, que non pasara as viviendas adyacentes e telo controlado. Despois se utilizou medios en altura porque había bastante risco de colapso e se traballou desde cubierta. Non había persoas no lugar e de feito o primeiro que preguntamos ao chegar foi por se había xente dentro, e nos comentaron veciños que facía escasos minutos habían visto saír da vivenda algún dos moradores da mesma. O desta mañá non é o primeiro incendio nunha vivenda que, segundo os veciños, levaba anos ocupada e era escenario habitual de tráfico de drogas polo miúdo e mesmo pelexas. O ano pasado xa houbo o 31 de decembro un primeiro incendio, ¿no? Algo que se veña advertindo das diferentes autoridades. Foi un foco constante de conflictos durante estos 8 anos, con continuas pelexas, roubos, suciedade, había trapicheo de drogas. Estamos cansados os veciños dos Duranes, non podemos máis con este tema porque é seguido. Un sobresalto, berros polas noites, todo ciscao aí, un desastre. Tras este último episodio, piden ás autoridades que aseguren a estrutura da vivenda e a clausuren para evitar futuros incidentes. A casa quedou nun estado moi malo, prácticamente todo o tellado está derruído. Esperamos que ahora mismo se tomen xa medidas definitivas para o tapiado e o desaloxo desta vivenda. Este que lles acabamos de contar non foi o único incendio desta mañá de xoves, tamén houbo outro lume, este de carácter industrial, foi en Montouto, no concello de Teo, moi preto de Santiago, ardeu un vehículo no interior dunha empresa que se dedica aos ferros. O lume provocou unha fumareda moi intensa, ben visible dende os tilos e dende Cacheiras. Os traballadores do negocio foron desaloxados e ninguén resultou ferido. Investíganse arestoras as causas que provocaron este incendio. No Concello Pontevedrés do Grove están de estrea ou de reestrea, porque acaban de recuperar un dos mellores miradoiros sobre a ría da Arousa, o do Con da Edra. O Concello e a Comunidade de Montes de San Vicente investiron algo máis de 50.000 euros en obras de mellora deste espazo. Ademais de vistas espectaculares, o miradoiro ten un atractivo engadido, a presenza das vacas cachenas que os comuneiros introduciron no monte para mantelo limpo e xerar ingresos. Hai varias décadas, nesta atalaya do Monte da Siradella no Grove, houve unha canteira de granito. No 2004 construíron un miradoiro, o Con da Edra, pero foise deteriorando. Agora, Concello e Comunidade de Montes investiron algo máis de 50.000 euros para facelo máis accesible e atractivo para os visitantes. Douselle máis ancho a subida e o piso preparouse para que se pudese subir sin problema ningún. Tal como estaba, era moi difícil acceder, se andaban as vacas sueltas, entonces claro, agora tratouse de limitar, en caso dunha cousa que houbera por urgencia ou calquera cousa que poida subir unha ambulancia ou algo arriba para poder socorrer. Tamén plantaron castiñeiros ao longo de toda a senda peonil que leva as terrazas, unha ruta empinada pero que paga a pena. Vese Os, vese Cíes, vese Sálvora, vese as Mejilloneras, vese o que é a zona de San Vicente do Mar. Cando se chega abaixo onde hai que deixar os coches aparcados, se toma medidas, dicir, subir todo isto, a cousa é que cando chegas arriba, diste, madre mía, o que se ve desde aquí. Outro dos atractivos do miradoiro do Con da Edra é que os visitantes poden ver de preto as vacas cachenas. Introducíronas hai máis dunha década os comuneiros como medida de prevención dos incendios e agora están nunha mesma parcela. As crías estaban nun lado, as vacas noutro e entonces así, con esta actuación, pois damos por feito que as vacas están nunha parcela, non están en dúas. Que agora as vacas, a verdade, que non se ven en moitos sitios, entonces suben aquí cos críos e, bueno, pois veñen a señalar as puchiñas, veñen a ver como lle maman e, bueno, fai un pouquiño de
de atractivo, incluso no inverno e no verán. Hai moita xente que nunca as veu así en libertad como andan aquí, lógicamente, máis o traballo que efectivamente conllevan a facer na limpieza do monte. A comunidade de Monte San Vicente ten agora outro gran aliado na prevención, un tractor que acaban de mercar e que permite limpar onde non chegan as vacas. Hoxe bota a andar a primeira escola de pastores de Galicia e faino na provincia de Ourense. Laura. Si tratase dunha iniciativa pioneira para profesionalizar o sector do pastoreo, queren así loitar contra o despoboamento no medio rural e fomentar o relevo xeneracional. O proxecto, que é gratuito, consta de máis de 500 horas de formación teórica e práctica e busca atraer fundamentalmente a xente nova. José Manuel volveu hai ano e medio dende Andalucía a unha aldea de Rubiá, a terra do seu pai. É un dos novos alumnos da Escola de Pastores. La única manera que yo me he dado cuenta de poder vivir ahí, que sea como mejorar el ecosistema y todo lo que es la aldea, porque aparte de que tiene un riesgo de despoblación brutal, porque vivimos 5 personas, es teniendo ganado extensivo. Es la única manera de poder mantener el entorno sin que haya el problema de los fuegos, porque ahí en Valdeorras este año lo de los fuegos fue también bastante fuerte. Algúns dos alumnos contan con algo de experiencia, pero o curso busca profesionalizar o sector. É o que quere xente como Tania. Sí, a ver, eu xa levo un par de anos aprendendo parte do que realmente necesitamos na ganadería e ainda me queda moito máis para aprender. Un dos obxectivos da escola é o de visibilizar o sector do ovino caprino en Galicia. Era un traballo duro de moitas horas, con poucos recursos, eso mudou. Hoxe en día hai outros recursos digitais como o valado virtual, calquera tipo de peche pois con cerca moitísimas opcións para que sexa un traballo un pouquinho máis cómodo, non tan duro e efectivamente a xente non vai que atraela pois non ofrecéndolle traballar 24/7 como din eles, que teñan un traballo pois que lles permita tamén ter un pouquinho de liberdade e que sea cómodo. Os tempos cambian e tamén o xeito de traballar. Nas clases teóricas haberán das axudas dispoñibles, a xestión das leiras e o contacto cos veterinarios, por exemplo. As prácticas serán dende mediados de agosto ata finais de setembro en explotacións de Cualedro, Vilariño e Vilar de Barrio. Como xestionar os montes, como facer os peches para o seu gando, como recuperar terreno abandonado, como realmente vivir do que lles gusta, que neste caso é a ganadería extensiva. O que vai aprender é como tratar realmente os que son os pastores do século XXI, como nos gusta chamar ya nós, porque ahora mismo é un sector que está abandonado. Eles van a axudar moitísimo a recuperalo. A escola recibiu case o dobre de solicitudes que prazas dispoñibles, 25 en total. Lembramos agora neste punto do noso relato informativo esa nova de última hora da que lles falábamos con anterioridade. Lembren ese morto en Valdoviño o que lle caeu en riba unha árbore cando estaba cortando. Segundo o 112, ese suceso produciuse no lugar de Cameleiro, como dicimos, no concello de Valdoviño. Hai algo máis dunha hora, os servizos de emerxencias tardaron en chegar pola dificultade de acceder ao punto do accidente e, finalmente, só puideron certificar o falecemento deste home. Continuamos no Galicia Noticias, agora no Pazo de Oca, que levan anos dando a batalla contra un fungo que mata o buxo, acabou con el en moitos xardíns europeos, pero aquí, por fin, poden ser algo optimistas. Volve a haber brotes verdes nos buxos, Esther. Respiran co certo alivio e é que había moita preocupación porque o buxo é a especie que forxa a estrutura e o carácter destes xardíns do Pazo de Oca. É prácticamente omnipresente. Calculan aquí que postos en liña habería máis de 10 kilómetros del e chegaron a temer pola súa vida. Agora, grazas a un tratamento ou máis ben a combinación de varios, conseguiron evitar a traxedia e xa vedes que as plantas van recuperando o seu verdor. As primeiras alarmas saltaron en 2010. O fungo que estaba arrasando os buxos en toda Europa chegara aos xardíns de Oca. Empezamos a detectar xa as primeiras manchas, o asunto foi se acentuando co paso do tempo e xa prácticamente a mediados de década, 2015, 2016, escoitamos que había unha polilla que en estado larvario devoraba o buxo, o cal se acrecentou o problema. A couza controlouse ben, pero con temperaturas suaves e chuvias, o fungo atopou aquí o seu hábitat e avanzou ata poñer en risco os buxos.
paredes sin folla, a folla completamente denegrida, chega a oler incluso a podedume e a situación, a verdade, é que chegou a ser tráxica. Temeron pola supervivencia da especie que é estrutura, personalidade e patrimonio do Pazo. Estes do estanque están mesmo protegidos. É un conxunto que se cree que pode ser de finais do século XVII. O sea, que conta con máis de 300 anos de historia. A partir del, é a mostra primixenia do xardín primitivo, a partir del se supón que se foi construindo o resto. Foi un xardín que se foi creando nos últimos 300 anos co buxo como cultivo fundamental. Por iso sacalos non era unha opción. Comenzaron a probar tratamentos en moito éxito, ata que o ano pasado deron coa combinación da esperanza. O ingrediente fundamental, outro fungo que favorece as defensas naturais da planta. Sementaron tricodermas, que son uns fungos de orixe biolóxica que o que fan é desplazar a acción de outros fungos e entón así eliminar parte do problema, dos problemas que estaban no terreo e logo si dar produtos máis vinculados vencellados ao específico do buxo. A primavera pasada comezaron a ver brotes verdes. Os buxos van recuperando e hai esperanza mesmo nas zonas máis sombrías. O buxo é unha planta moi tenaz, entón pode que rebroten con abonos e bioestimulantes. Non contan erradicar o fungo específico do buxo, pero están aprendendo a convivir con el e aprendendo a darlle novos cuidados ao buxo antano unha especie todo terreo. Agora require de gasto, traballo e constancia, e con iso van devolvéndolle o sempre verde ao xardín de Oca. Pasamos horas das nosas vidas tecleando contra sinais, de cando en vez temos que cambialos e ás veces esquecémolos. Un verdadeiro pesadelo para moitos, pero que é moi necesario segundo os expertos en ciberseguridade. Canto máis longos e diversos, máis seguros estamos, xa que os piratas informáticos teñen programas que fan combinacións aleatorias a gran velocidade e cantos máis fonemas ou símbolos, máis difíciles son de desencriptar. Poñer un posit no ordenador, facelo contrasinal coa nosa data de nacemento ou co nome dos fillos son erros que todos cometemos cando estamos cheos de inventar novos contrasinais cada vez máis longos e diversos. Os expertos din que son moi necesarios e canto máis complexos e con máis letras ou díxitos, mellor nos defenden dos cibercarrachos. Por lo que piden contrasinais moi longos e moi raros, ademais, para que non sean predecibles, ademais, para que non sean facilmente extraíbles mediante un ordenador que encarga de extraer claves. As claves son que van encriptadas, van cifradas, se un atacante se cheva todo a base de datos das claves e logo lo que pode hacer es offline, fuera sacando as ir probando una a una con un programa automatizado que va moi rápido. Anotalos no móvil ou en papel e agochalos en sitios seguros son os consellos que nos dan na rúa. Yo las guardo, las tengo todas guardadas en el móvil. Tengo una carpeta con todas las contraseñas. Para non esquecelas? Claro. E non pensas que o millor alguén xa escolle e che funde vivo? No. Es un iPhone, es seguro. Apuntándolas en sitios seguros. La clave para todo uso solo unha, sí. E bueno, de vez en cando pide, busco esquecín a contrasinal, cambio a contrasinal. Estou farta, porque é unha pesadez. Pois eu teño que anotalas. Teño que telas anotadas nun lugar secreto. O experto danos outras opcións. Hai outras formas que se chaman segundo factor, hai varios factores de autenticación en el que utilizas, ademais de contrasinal, un programa que, por exemplo, se autentica por tempo ou unha chave física que va acompañado con contrasinal. Eso facilita el tener que andar metiendo contrasinais. Cada un de nós ten as súas rutinas para elaboralos. Moito repetimos símbolos ou palabras ata que a máquina nos di estes xa usaches recentemente. Os bares son todo un centro social nas aldeas do rural galego, un punto de encontro e un pasatempo que se bota en falta cando van pechando. É o que pasou en Arenteiro, no concello ourensán de Piñor. Para non deixar os veciños sen ese servizo, o propio concello montou un bar. Así de animado está o bar de Arenteiro un día calquera da semana. É a hora da partida e máis dunha vintena de veciños reúnense arredor das mesas para xogar as cartas. Os veciños sempre estábamos xuntos e seguimos estando xuntos, xogando a partida todos os días, porque nos levamos ben, de momento, menos co Aquil, menos co Curto.
Ata hai un par de meses tiñan que desplazarse para botar a partida. Íbamos a cea todos os días, 30 días, un promedio de 30 días, pois eran 400 kilómetros ao mes que foiamos todos os meses. Síntenos moito, extrañanos moito, porque é moi boa xente. Pero bueno, agora eu aquí quedo 10 minutos da casa, entonces teño moitos anos e veño despacio. O último bar de Arenteiro pechou hai máis dun ano. Román era o dono, pero xa estaba en idade de xubilación. Antes tuvemos neste pueblo 4 bares ou 5. E hoxe había un e cerrou, que era o dese señor. E quedamos un ano sin bar. Eu era os que tiñamos o anterior, que cerramos, e agora pois abriu isto, e é unha maravilla. Para o pueblo, e para a xente, e para todo. Foi o propio Concello de Piñor o que tomou as rendas da situación. Ao pechar o bar, construíron un novo e sacaron a concurso cun alugueiro social para que fose máis rendible. Marcos é o adxudicatario. Pois un pouco tamén darlle un pouco máis de valor ao rural, algo que hoxe por hoxe os novos non queren vir para o rural, un pouco traballar cos veciños e darlle un enfoque pois moderno, non pensar na típica taberna de pobo. O que botamos en falta a estas horas son as mulleres. Sí que veñen as mulleres aquí ao bar, moitas. Bueno, aproveito para saludar a miña muller, Modesta, quérote. Mira, pero espera, que elas que veñen entón a outra hora... Sí, elas veñen ás noites. Tamén lles queren dar servizo aos peregrinos da Ruta da Prata. O albergue está xusto ao carón do bar e os peregrinos botaban en falta un espazo de habituallamento e descanso tra a andaina.